Industria e baixas laborais marcaron hoxe a sesión de control ao presidente da Xunta. Socialistas e nacionalistas cuestionaron a xestión do goberno galego, mentres que Alfonso Rueda defendeu as súas políticas e o potencial económico de Galicia. O Pazo do Hórreo volveu a acoller unha nova sesión plenaria na que os diversos grupos políticos afondaron en temáticas industriais e laborais. Nesta ocasión, o encargado de abrir as intervencións foi o portavoz do PSOE de Galicia, José Ramón Besteiro. O socialista puxou foco na situación da industria galega, acusou a Xunta de acumular anuncios que non se concretan e sostivo que os grandes proxectos industriais chegan grazas ao impulso do Goberno central e aos fondos europeos. Parece que anuncios hai, o problema está nos resultados, eses resultados que non se materializan no desenvolvemento industrial de Galicia. Porque mentras vostede construye un relato triunfal do desenvolvemento industrial potenciado polo Partido Popular na Xunta de Galicia, a realidade é outra. Porque quen realmente se convirte no verdadeiro valedor desas inversións están sendo os fondos europeos, os fondos estatais e a presión e a forza que impulsa o Goberno do Estado. Non é o Partido Popular na Xunta de Galicia quen desenvolve esas grandes inversións. Rueda respondeu defendendo a fortaleza industrial de Galicia e destacou a futura implantación da fábrica de vehículos da chinesa SAIC nas Pontes. O presidente asegurou que a elección de Galicia responde ao potencial do territorio e reclamou o apoio de todas as administracións. Galicia, en condicións moi difíciles, ten unha industria potente. E ten unha industria potente polas nosas condicións. Que me pregunte esta semana, cando acabamos de coñecer a boa nova, espero que vostede tamén o considere, da chegada a Galicia dunha industria de automoción tan potente con tanto futuro, bueno, eu lle agradezo que me dé a oportunidade. 2.300 postos de traballo, 200 millóns de inversión, 120.000 vehículos fabricados ao ano, toda unha comarca de Ferrolterra e toda a Galicia agardo que se poida beneficiar. Son boas novas, señor Besteiro. E iso gracias ao noso potencial, ao noso talento, a xente que traballa aquí, a nosa estabilidade política, como nos estamos movendo. Pola súa banda, a voceira do BNG, Ana Pontón, cargou contra o denominado plus antibaixas impulsado pola Xunta. Considera que a medida pode poñer en risco a saúde dos traballadores e criticou que se responsabilice aos pacientes e aos médicos da duración das incapacidades temporais. Xa recortaron pensións, recortaron a lei da dependencia, recortaron dereitos laborais. E claro, como vostede non pode facer unha contrarreforma laboral, vai por atrás co seu plus antibaixas para que a xente teña que ir traballar aínda que estea enferma. E faino a pesar de que vostede sabe que Galiza é a segunda comunidade con menos baixas laborais do Estado. Voullo repetir. Galiza é a segunda comunidade con menos baixas do Estado. Pero aí está vostede cunha campaña de criminalización tratando as persoas traballadoras como defraudadoras que finxen estar enfermas. O presidente da Xunta insistiu en que o absentismo laboral é un problema real que afecta á economía e ao funcionamento das empresas. Defendeu que as baixas necesarias deben respetarse, pero tamén hai que actuar sobre aquelas situacións que prolongan innecesariamente as ausencias laborais. Estrategia para loitar contra as ITs, as incapacidades laborais transitorias. Di que hai que controlar especialmente os traballadores con 2 ou máis baixas ao ano. Isto o di o Goberno central, que di que é un problema. Claro que, mire, señora Pontón e todo o mundo, que repetiremos as veces que faga falta, todo traballador que teña que estar de baixa, porque está enfermo ou está incapacitado para traballar, sagrado, dende o principio ata o final. Pero os que estean de baixa e poidan traballar, eso tamén hai que arransalo, señora Pontón. Industria e Sanidade protagonizaron así o debate político no Parlamento galego, cun goberno e unha oposición que manteñen posicións enfrontadas sobre o modelo económico e as políticas laborais que debe seguir Galicia.